Entendo que toda visita á cidade da Coruña ou da Cruña debe de comenzar pola parte alta, pola Cruña, polo Croio, que poida ser a que lle dé o nome, non? É unha península moi privilexiada nun golfo que os romanos chamaban o Golfo Ártabro, e poida que aquí estivera o millor no Castro del Viña a cidade de Brigancia. Para acceder a ese núcleo alto, pedregal, de Coio, habería que atravesar un istmo que é o que hoxe chamamos Rego de Auga ou Rúa Real, que foi unha vía de época romana, que nos trae pois este amplia zona que é a que une esa parte do istmo ca Cruña, ca zona alta da cidade, donde tamén está un faro, obra romana, pero obra do Estado romano, da colectividade romana. Este lugar donde se une a vía romana, que é calle real no noso tempo, ca parte bella, que marca un estilo que se chama María Pita, Praza de María Pita, non? Marca o estilo, que é un estilo moi na línea militar, que moitos dos alcaldes nesa época tiñan que ver cos grandes acortelamentos. A Coruña é a cabeza, chave, forza e antemural do reino de Galicia, non? E ven a ser a bisagra que une a parte bella, a cidade alta, ca Coruña, que se vai ensanchando pola pescadería hasta a parte que visitaremos ao final, que xa ensanche a praza de Pontevedra. Os vellos pazos, os hospitais, as prazas daquela Coruña, que visitándoas, a que hoxe se chama de Azcárraga, dan idea da dimensión que tiña a cidade, non? Onde está agora tamén o edificio que acolle a Real Academia Galega, onde había un lugar para representacións teatrais das Irmandades da Fala, que viña desde esta praza á parte da Mariña, non? Mariñas declaraba que ela asistía a todas aquelas actividades teatrais. Urbanismo que se vai facendo nos anos 20 dentro dunha mistura entre a tradición dos carpinteiros de Ribeira e unha nova industria que está habendo no Orzán de vidrio. Entón cúbrense os balcós de tender as redes, a roupa e o millo, e eso faise galería, o que doña Emilia chamáballe ser unha proba de mal gusto, que parecían jaulas, era o que dicía ela, gaiolas, non é o que dicimos nós, cousa que criticou moitas veces Castelao. É que os coruñeses lle chamaban quita pesares, é ecolóxica por excelencia. Os mandos son os bastidores, no verao hai que abrilos e baixar as persianas, frescura. No inverno baixas os bastidores e requéntase esa cámara intermedia. Os que están aquí son arquitectos vinculados a esa escola de Belas Artes. Domínguez de Coumes Gai, despois Antonio Tenreiro, González del Villar e moitos outros. Por esta rúa, cando estaban facendo moitas casas, paseou precisamente un neno que vai ser o rebelde que pon as cousas volta atrás, que se chamaba Pablo Ruiz Picasso, que estuda precisamente Belas Artes na cidade da Coruña, sendo compañeiro de clases de moitas grandes personalidades, que é un tema que habería que estudar. Quen eran seus mestres, quen eran seus compañeiros nesa escola de Belas Artes. Aquí poida que vira
por primeira vez as películas, o cine que se proxectaba precisamente o gran fotógrafo de Murguía era Celier. As fotos de Murguía, de Rosalía, é Celier quen lles vai, e pode ser que aquel neno pois vise ese cine que proxectaba Celier en moitos destes establecementos que estaban nesta rúa ou na Rúa Real. A Cova Céltica realmente foi unha xuntanza de intelectuais regionalistas na época que se reunían na parte de atrás da libraría que montou o pai dos Carré Alvarellos, don Euxenio Carré Aldao, que ademais publicaba un boletín bibliográfico espectacular, fixo tamén edicións de obras moi importantes, por ali Murguía e Pondal eran as grandes figuras e o seu carón moitas outras, non? O mesmo Manuel Ugris Freire, cando volveu de Cuba, incorporouse, e moitos outros, non? E despois realmente nesta rúa viviu Xenaro Mariñas, e nesta rúa foi veciño de Antón Vilar Ponte. Antón Vilar Ponte, que como se sabe foi quen convocou neste solar a primeira Irmandade da Fala de Galiza, que creo que foi creada xustamente no mes de maio de 1916. Xenaro Mariñas del Valle comentaba que tanto seu tío Armindo como seu propio pai Xenaro eran frecuentadores das Irmandades e que el xa desde neno frecuentou o local e a amizade daquelas figuras. Moitas figuras daquel regionalismo decimonónico incorporáronse de alguna maneira a esta nova mentalidade, non? Eu sempre digo que a figura que me parece máis clara neste sentido evolutivo é de Manuel Ugris Freire, que foi un regionalista na época en que aquí se fundou, por certo, a Escola Regional de Declamación, que neste mesmo teatro deu as primeiras representacións de teatro en galego en 1903, cando que unha actriz aparecese no escenario falando galego era insólito e mesmo obxeto de burla. Recordo que houve unha polémica nos xornais da época moi espesa sobre que era iso de facer teatro en galego. Digo que Manuel Ugris Freire despois será unha persoa que se integra nas Irmandades da Fala, que chega a ter ademais un gran predicamento, fixo, como sabedes, unha gramática, fixo tamén unha abondosa obra teatral e foi unha figura moi importante, ademais de ser o pai de Urbano Lugris, e, por certo, gran amigo de Mariñas del Valle, que sempre di que o visitou moito, sobre todo nos últimos anos, cando vivía en San Andrés e estaba desolado porque tiña un fillo no bando republicano, un fillo no bando franquista, e porque viu, el que morreu no ano 40, como todo o traballo galeguista previo e fora presidente ademais da Academia Galega. Fundamentalmente o que vemos pois é de finais do século XIX e principios do XX, a non ser esta fachada de San Nicolás, que é un pouco cursi, pero o interior é magnífico, do gran maestro galego do barroco Simón Rodríguez, o barroco de placas. Dentro é sorprendente. Simón Rodríguez é o autor en Compostela de Santa Clara, non? Que en vez de rematar ca cruz, remata co cilindro e co cubo, símbolos pitagóricos casi un masónico no seu tempo, non? Bueno, aquí a mao dereita está un edificio modernista dos anos 20, pero donde tuvo o seu estudo, especialmente nos anos 50, momentos difíciles de emigración, hasta que morreu nos anos 90 e pico o gran fotógrafo Manolo Ferrol, que todos conocedes por esos emigrantes que están despedindo pai e fillo no porto da Coruña, non? Estes eran os escenarios da vida de Murguía, da xente das Irmandades da Fala, da Cova Céltica e de Mariñas del Valle. El naceu na rúa de Rego da Auga.
É un edificio moi importante, foi o antigo teatro principal, agora chamase Teatro Rosalía de Castro, acolle, ademais do teatro neste momento, a biblioteca, bastante ben dotada, por certo, eu son usuario dela, a biblioteca da Deputación Provincial, e antigamente acolleu a igrexa de San Xorxe. Eu creo que é un dos solares que mellor resumen a historia da cidade, non? A Rúa Real ten debaixo do seu chao moita historia de épocas moi diferentes, vía romana, vía medieval, pero tamén a sala de estar dos coruñeses é a zona do paseo. As millores arquitecturas da cidade asoman a Rúa Real, a pesar de que, como é estreita, non se poden ver. Fai súas primeiras exposicións aquel neno que xe é un prodixio cando tiña os 12 anos, unha época en que lle morre a súa irmá precisamente na Coruña e é enterrada no Campo Santo de San Amaro. Un gran amigo era o Dr. Costales, que era diputado, era médico, era o médico da familia que enlle os promociona pois nunha cidade na que seguramente o seu pai, don Xosé Ruiz Blasco, acude ás primeiras reunións da Cova Céltica e parece ser que era fundador e promotor da propia Academia Galega, era dos primeiros creadores, pois a través da Cova Céltica desas iniciativas. Aparece aí cousa que moi poucos saben, non? Bueno, pois aquí fixo as súas primeiras exposicións no que hoxe é un solar, non? Aquel neno, según as crónicas da Voz de Galicia de época, que foron reiteradamente estudiadas por Dolano, Bugallal Marchesi, Ángel Padín, que estudaron a biografía de Picasso na época coruñesa, moi descoñecida a nivel mundial. O sea que a primeira pomba da paz que se pintou seguramente foi na Coruña. Era unha manía que tiñan os pintores daquela época de pintar as aves como un elemento de movimento, e hoxe é un símbolo internacional, non? Ángel Casal naceu xustamente na Praza de María Pita, onde acabamos de estar. Como sabedes, foi alcalde de Santiago de Compostela, foi unha das vítimas daqueles momentos tráxicos e foi un dos fundadores, primeiro creo que con Leandro Carré Alvarellos e despois xa en solitario levaría a editorial de aquí para Santiago de Compostela, daquel selo editorial que foi realmente un nome por moitos motivos glorioso, que foi a editorial Nos, unha editorial na que se publicaron pois as obras máis importantes da cultura galega anteriores ao 36. A Rúa Real a finais do século XIX, a principios do século XX, era o lugar onde ademais se exhibían todas as novidades técnicas no ámbito, por exemplo, da música. As primeiras empresarios que vendían aparellos para producir, para difundir música, os grandes estudos fotográficos como Pedro Ferrer, que o tivo aquí, as grandes librarías como a libraría de Carré Aldao, librería regional, que tamén estaba aquí. Entón era a rúa por excelencia.